Acordamos foi, con estes, con Acorda e agora con Acordamos, foi sair un pouco de esa simboloxía que a que se recolle os lugares da memoria. Queríamos recoller con unha ferramenta que creemos que é potentísima para transmitir emocións e sentimentos, que é a música. Transmitir a través da música o que ali pasou e o que sentiron as persoas que estiveron, que foron pues, asasinadas ou represaliadas neses lugares, é dicir, as víctimas e as súas familias, que tamén son víctimas. Con Acordamos, quixemos poñer en valor aqueles lugares que son importantes, que son lugares da memoria, non pola represión, senón por algo que nos parece moitísimo máis importante, que é pola loita. Que o que sementaron e o que nos transmiten é esa loita por as ideas colectivas, non? Seguiremos facendo memoria, seguiremos loitando por visibilizar o que pasou nese tempo e sempre, sempre chamaremos a sociedade civil, as asociacións, para que nos deixen camiñar con elas, porque é o que importa. Dende Acordamos, desde todo o equipo, agradecervos a confianza para abordar unha vez máis esta volta cun tratamento máis combativo a memoria e a historia da represión, pero tamén da resistencia, ¿no? Que é o que conta este documental. Pero nesta segunda edición lembramos a loita de principios do século XX coa escolla de lugares con gran protagonismo para o agrarismo, o sindicalismo ou o ensino republicano. O único que desexamos é que o disfrutedes, que saibades que hai moito traballo detrás, que como todo hai cosas mellorables e que nos fixémolo non desde o coñecemento exhaustivo da memoria, pero sí sabendo que a música é unha ferramenta poderosa.